Que tal, como están? Benvidos a un novo Preguntoiro, unha entrevista na que hoxe imos falar de axuda humanitaria, imos falar cun ONG, con Médicos Sen Fronteiras, para chegarnos máis a esta entidade, as súas accións, acompáñanos a súa delegada en Galicia. Temos aquí no plató a María Díaz. María, benvida, moi boas. Hola, Delegada en Galicia é un pouco no norte de España, non? sí. Asturias, tamén abarcas... Provincia de León, solo provincia. E así para comezar, penso eu que calquera persoa que agora fales dun ONG ou fales de axuda humanitaria, todos se nos ven á cabeza o que está agora en todas as noticias, o tema dos refuxiados. Eu quería saber, Médicos Sen Fronteiras, que accións está a levar a cabo con este asunto? Bueno, pois xa dende o 2015 empezamos a traballar, xa estábamos traballando en moitos dos países de orixe destas persoas, lugares como Siria, Irak ou Afganistán e moitos outros tamén no continente africano, visto os acontecementos que estábamos alcanzando unha cifra enorme, máis de 60 millóns de persoas que estaban obrigadas a fuxir dos seus fogares, tivemos que poñernos a aumentar os nosos proxectos. Entonces, ademais de traballar nos seus países de orixe, empezamos tamén a ter proxectos nos países de acollida, nos países limítrofes, os que están máis cerca de estos lugares de onde fuxen estas persoas. Estábamos en Turquía, en Xordania, en Líbano, e a maiores, pois debido a un pouco a pasividade, a inacción da Unión Europea, dado que o Mediterráneo se estaba a converter nunha fosa común, onde moitísimas persoas estaban a perder a vida porque non había as medidas necesarias de búsqueda e rescate de persoas, pois decidimos en maio do 2015 poñer en marcha 3 barcos de búsqueda e rescate de persoas que están a traballar no mar Mediterráneo no que é a ruta central, que é a que ten un maior grado de mortalidade, que vai ata Italia, non? Dende Libia a Italia. Bueno, falamos, por decía eu na introducción, dicimos a noticia, o que está agora nos medios, este asunto, pero realmente estamos a falar de persoas que se ven obrigadas a fuxir do seu lugar de residencia ou do seu lugar de nacemento. É un problema moi grave que estamos a sufrir e que están a sufrir eles máis que nada, porque nós estamos aquí tan tranquilas falando nestes asentos. Como afronta un ONG un problema de tal magnitude? Vostede dicía agora tamén que a veces as autoridades ou as administracións non reaccionan ou non sei se poñen todas as accións que poderían. Para un ONG non sei como se pode abarcar algo como isto. Bueno, pois a verdade é que para nós foi algo difícil porque, tivemos que xa primeiro tomar a decisión de poñernos a traballar no mar, que nunca traballáramos antes dando axuda humanitaria pois no medio marítimo. Entonces isto xa foi para nós un reto, pero veíamos que era necesario porque a xente estaba afogando e por outro lado tamén nos pareceu como unha chamada de atención para os líderes dos gobernos da Unión Europea dicindo, pois que unha organización de acción humanitaria teña que estar facendo este traballo que normalmente o terían que facer, pois entidades como Frontex ou outras entidades da Unión Europea, pois o mellor chamaba un pouco as súas conciencias e poñían máis barcos de búsqueda e rescate, poñían máis recursos para tratar de salvar a estas persoas. Por outra banda, tamén foi chocante para nós, como organización de acción humanitaria, que levamos máis de 40 anos traballando neste sector, que por primeira vez tivemos que poñer en marcha moitísimos proxectos en chan europeo. Tivemos que traballar moito, con moitos recursos humanos e tamén materiais e económicos en Grecia, en Italia, en Francia, incluso na ruta dos Balcáns. Isto tamén foi algo novo para nós, non? Entón tamén foi como un reto, un dilema para a nosa organización. E por último, levamos dende que isto empezou a ter xa unhas dimensións considerables, cando xa vimos que eran moitas persoas e moito o seu sufrimento, e que o recibían era, unhas fronteiras pechadas, pois empezamos a facer moita denuncia, moita presión aos líderes da Unión Europea. E cando a Unión Europea decidiu asinar
este tratado con Turquía un pouco para controlar as súas fronteiras, nos vémolo así, non? Unha externalización do control fronterizo, bueno, pois tamén tivemos que tomar a dura decisión de decidir non aceptar máis fondos económicos da Unión Europea para os nosos proxectos. Porque, bueno, pensábamos que aceptar estos cartos nos estaba convertindo un pouco en cómplices desas políticas migratorias. De feito, hai pouco tempo presentaban dende Médicos Sen Fronteiras a súa memoria do 2015. Eu tiña aquí apuntada unha frase destacada, precisamente o que vostede estaba a dicir, o 94% dos ingresos son de fondos privados. A frase era: así garantimos a nosa independencia para levar a cabo a nosa atención sanitaria. Ou seja, esa era a explicación, non queren verse relacionados coas políticas da Unión Europea. Sí, neste caso, a ver, hai unha política da organización que nunca aceptamos máis dun, o sea, o noso orzamento nunca pode ser máis dun 10% de fondos públicos de calquer goberno ou institución pública, porque isto é a maneira de que nós poidamos traballar onde creemos que debemos traballar e ser independentes e imparciais. Pero neste caso en concreto, neste 2016, neste verán, tomamos a decisión xa máis radical, por decirlo así, de non recibir fondos de Unión Europea nin gobernos da Unión Europea, que ata este momento sí que nos tiñan financiado algún proxecto, por exemplo, a Agencia Española de Cooperación, ECO, que é a Organización de Acción Humanitaria da Unión Europea, e outros gobernos pois que sí que nos deran financiamento en anos anteriores, non? Pero decidimos deixar de recibilos polas políticas migratorias que está a utilizar a Unión Europea. De todas maneiras, Médicos Sen Fronteiras no 2015 tivo uns gastos de 156 millóns de euros. Como dicíamos, o 94% dos fondos son fondos privados, co cal a cantidade está bastante ben, máis houbera, non? Sempre, pero, quero dicir, hai solidariedade, podemos dicir, en España. Sí, eu creo que, bueno, nós sempre o dicemos, dende que, bueno, anos atrás empezou a crise, sempre económica en España, sempre nos preguntaban se nos viramos que a nosa base social se vira reducida, e nós dende sempre dixemos que non, que a sociedade española sigue querendo apoiar a organizacións, neste caso a Médicos Sin Fronteiras, e moitas veces, bueno, pois ou reducen un pouquiño a súa cuota ou o que sexa, pero siguen aí apoiando porque consideran que si aquí se padecen os efectos da crise, bueno, nos países onde traballa Médicos Sin Fronteiras, estos efectos son moito maiores, non? Así que eu creo que a sociedade, cando está informada, cando sabe o que acontece, cando os medios de comunicación podedes falar de certas situacións que están a sufrir determinadas poboacións en todos os diferentes lugares do mundo, pois a xente sí que empatiza e sí que quere dar o seu grau de area. Aquí en Galicia non sei se estamos ao nivel de toda España, en solidariedade, ou hai nos que dar un toque de atención. Porque se nos hai que dar un toque de atención, aproveita. Bueno, a verdade é que eu estou bastante orgullosa como galega porque de 2014 ao 2015 conseguimos casi doblar o número de socios e de colaboradores da organización en Galicia. Cal agora estamos rondando máis ou menos os 52.000, pois entre socios regulares, que son os que aportan mensualmente a súa axuda á organización, e donantes puntuais ou colaboradores que nun momento dado pois fan ese esforzo e fan unha aportación extra, non? Así que eu creo que estamos bastante ben posicionados, os socios e colaboradores galegos aportaron máis de 6 millóns de euros a ese orzamento que ti comentabas anteriormente, e evidentemente podemos ser máis solidarios, claro que sí, pero non só en Galicia, sino en todas as partes do mundo, España, así que... Non notan entón en Médicos Sen Fronteiras esas reticencias que hai ás veces cando nos piden axudas dun ONG, porque moita xente pensa o típico, non sei onde van a ir estos cartos, ou non se entende moi ben cal é o proceso unha vez que ti fas esa doazón, que por onde pasan, quen os recibe. Non sei se notan iso ou se cada vez estamos máis educados nesta cuestión.
Bueno, a verdade é que Médicos Sin Fronteiras é unha organización bastante grande que ademais intenta sempre ser moi transparente e rendir contas aos seus socios e colaboradores. Entonces, calquera pode consultar o balance financiero, os gastos, os ingresos, os proxectos que se levaron a cabo na nosa memoria, na nosa páxina web. Isto fai que a xente vaya collendo máis confianza na organización e que, bueno, vexa que os seus cartos sí que son ben invertidos, non? Por outra banda, eu creo que tamén é importante que os medios de comunicación, moitas veces, cando informan de determinadas situacións, crises, Médicos Sin Fronteiras suele salir, non? Porque normalmente moitas veces somos a única organización que está nese lugar, en ese contexto, porque, bueno, temos máis medios ou mellor, ou porque podemos ser máis independentes. Entonces a xente sí que vai coñecendo o traballo de Médicos Sin Fronteiras. Evidentemente, seguro que hai moita xente que se pregunta cal é ese recorrido dos cartos, si van a ser ben invertidos ou non, pero eu creo que a sociedade confía na organización e cando deciden apoiala, bueno, pois pensan que os cartos son ben invertidos. Porque, por exemplo, se temos que poñer un exemplo, neste caso, unha vez que Médicos Sen Fronteiras está nun punto realizando as súas accións, cales son esas accións? Que función fai Médicos Sen Fronteiras? Porque polo nome da organización pensamos directamente nun médico, pero supoño que hai moitas máis cuestións, moitas máis xente, por exemplo, facendo tamén labores de concienciación, non sei, se é o caso. Sí, bueno, a ver, como somos unha organización de acción médica, eso é verdade, facemos acción médica, pero tamén facemos testemunha, denuncia, non? É un pouco as dúas patas da organización. Entón, cando depende moito do contexto, da crise e das necesidades da poboación a que estamos atendendo, pero sí que temos un componente moi importante de atención médica, non? Damos moitas veces, en moitos lugares, somos ao mellor o único provedor de asistencia sanitaria gratuita, non? Ou un pouco de calidade nese momento, pois eso, nun conflicto armado ou nun país onde non existe Estado, pois moitas veces é difícil para, evidentemente, os propios ministerios de sanidade do lugar, pois dar esa asistencia sanitaria á poboación. Entonces, nos facemos un pouco ese papel, sempre tratando de colaborar coa poboación nacional, que é realmente a maior parte dos nosos traballadores son persoal nacional desos lugares, porque son a forza do país e quen se vai a quedar cando Médicos Sin Fronteiras teña que marchar por algún motivo. Facemos un pouco de todo, dende atención a mulleres embarazadas, partos, vacunacións masivas, control de enfermedades epidémicas, como foi, por exemplo, o caso do ébola ou outras febres hemorráxicas, como agora no Congo estamos vacunando contra a febre amarilla, e despois, por outra parte, a través dos datos médicos que podemos ir recibindo, pois vamos facendo informes, pois moitas veces para denunciar vulneración de dereitos humanos ou moitas veces para poñer de manifesto que hai unha necesidade imperante nesa poboación. Antes, ao principio, falábamos dos refuxiados, falaba de que se tiveron que posicionar en moitos lugares de Europa, facer accións ou intervencións en moitos lugares de Europa debido a esta correntes migratorias que estamos a ter. Donde eran antes os puntos máis onde se precisaba máis a axuda de Médicos Sen Fronteiras antes de que pasara todo isto? Bueno, pois a maior parte dos nosos proxectos é verdade que son no continente africano. No 2015 estivemos en 24 países, sí que é certo que hai un gran número pois son no continente africano, pois países como que teñen unhas crises enquistadas que non se dan solucionado e que realmente quen a sufre é a poboación civil, como poden ser República Centroafricana, República Democrática do Congo, Sudán do Sur, mesmo Sudán, Nigeria, pois por todas as consecuencias de Boko Haram na poboación civil que intenta fuxir, por exemplo, a Níger. Níger é outro país onde estamos traballando dende fai moitísimos anos, porque é un lugar onde a desnutrición infantil é unha enfermidade endémica, entonces tratamos de axudar a que estos nenos entre os 6 meses e os 5 anos pois salgan adiante e non morran por unha enfermidade que ten cura.
Levamos xa tamén pois máis de 5 anos dende que comezou o conflicto en Siria traballando no país, porque podemos decir que agora mesmo é a maior crisis humanitaria que hai no mundo. É no único país onde non podemos ter o que nós chamamos persoal expatriado, que é persoal internacional, por exemplo, un galego ou galega que quere ir a traballar ali, bueno, por motivos de seguridade. E agora mesmo traballamos, bueno, pois, que nos chamamos en remoto desde Turquía e con persoal sirio do país. O cal, bueno, a nós sempre nos gusta decir que son realmente verdaderos héroes, non? Porque se ese persoal sanitario moitas veces podería ter saído do país, quédanse porque o que queren é axudar os seus veciños e darlle un tratamento médico. Non sei se hai moitos galegos polo mundo, por dicilo así, traballando con Médicos Sen Fronteiras. Bueno, hai uns pouquiños, no 2015 máis ou menos 13 galegos e galegas saíron a traballar con Médicos Sen Fronteiras a diferentes contextos. Os perfis son diversos, aínda que a maior parte sí que é persoal sanitario, enfermeiros, enfermeiras, médicos, que moitas veces, bueno, están traballando aquí, pois deciden pois, a ir 6 meses ou 3 meses a traballar con Médicos Sen Fronteiras. Eu pregúntome sempre, porque para min pois é tedes moito mérito as persoas que estades traballando nas ONGs, pregúntome sempre cal é o grau de satisfacción que pode ter unha persoa nunha ONG, porque hai tantos problemas que un querería arranxar e que non dá, non se pode. Non sei cal é a sensación coa que se queda un, que satisfacción ten un. A ver, eu creo que a satisfacción de pensar que polo menos ti estás intentando que a calidade de vida de moitas persoas sea un pouco mellor, non? Entonces, eu creo que si moitas veces te podes frustrar porque, bueno, ves cousas que poden ser máis injustas ou menos e que non se consigue todo o que ti quererías que se conseguise, eu creo que, bueno, pensar en que podes poñer o teu grau de area e que o estás intentando e que se consiguen cousas. E no caso de organizacións como Médicos Sen Fronteiras, eu creo que o mellor un pouco máis evidente, non? Porque moitos dos galegos, bueno, do persoal que sale ali, ve como se pode salvar unha vida con moi pouco, non? Entonces eu creo que ese é unha satisfacción enorme o pensar que se o mellor Médicos Sen Fronteiras non estivera ali, pois ese grupo de nenos desnutridos non tería salvado a súa vida. Ademais que a veces estas persoas que se desplazan a esos sitios están en risco, poñen en risco tamén a súa vida, porque sabemos que nos últimos conflitos tamén se atacaron hospitais, co cal iso tamén é un medo engadido, pero a xente segue a ter esa solidariedade igualmente. Sí, a verdade é que eu creo que quen decide, non, salir a traballar con unha organización, se ven, claro que teñen medo, evidentemente, non? Seguramente sentirán moitos momentos de inseguridade, pero bueno, sí que é certo tamén que Médicos Sen Fronteiras ten unhas políticas de seguridade moi estrictas que si non se pode garantizar a seguridade do seu persoal, bueno, pois non traballan nese lugar ou nese contexto, aínda que, como ben ti decías, últimamente estamos realmente preocupados porque parece que os ataques a hospitais, a misións médicas, se están a convertir en algo habitual e que non se está castigando, por así decilo, e que pacientes, médicos e centros hospitalarios son obxectivos lexítimos dunha guerra, non? Entonces, isto sí que nos está a preocupar moitísimo porque, bueno, creemos que o dereito internacional humanitario hai que cumplilo, non? Todos os países, moitos países, a maior parte asinaron os convenios de Xinebra e deberían respetar pois as misións médicas. Bueno, pois rematamos aquí, darte a noraboa por todo ese traballo que fan Médicos Sen Fronteiras, o gallá non houbera que traballar tanto, sería un bo sinal. María, graciñas por acompañarnos. Gracias a vos. E nos volveremos mañá con máis entrevistas aquí no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.